Directo aquí no termómetro, saben, ás veces a fortuna o azar fai que por minutos nos libremos dunha tragedia. Foi exactamente o que lles pasou aos membros da Comisión de Festas de Vigo. Este caso que lles estamos a contar, que por minutos non chegaron ao establecemento e se libraron dunha explosión dunha bombona de butano que, como dicimos, estivo a piques de provocar unha enorme tragedia. Foi un susto, pero puido ser unha desgraza. Eran as 8:30 da mañá deste sábado cando unha violenta explosión de gas derrubou o bar Chiringuito da Comisión de Festas de San Sebastián de Fragoselo, no concello de Vigo. O lume que se prendeu no interior provocou multitude de danos materiais, queimando o mobiliario e os útiles que gardaban os veciños no interior do bar. Ademais, a forza da onda expansiva botou abaixo varios tabiques de ladrillo do cerramento do local e tamén rebentou as cristaleiras. Pero a traxedia puido ser aínda maior. Por sorte, a esas horas o bar estaba pechado ao público e os membros da directiva tardarían unha hora en chegar. De feito, foi un veciño o que deu aviso aos servizos de emerxencia. Os bombeiros encargáronse de extinguir as laparadas que deixaron escombros por todo o chan do local. Todo apunta a que o suceso se produciu por mor dunha fuga nunha bombona de butano que estaba almacenada no interior da cociña. Mentres esperan que a inspección esclareza as causas definitivas da explosión e se subsanen os estragos, a asociación xa busca alternativas ao Chiringuito, rehabilitando o soto das instalacións que xa funcionaba como antigo bar. En só 2 meses serán as festas parroquiais. Chegarán a tempo. Pois 12:09 minutos despois da deflagración ven a desolación. Alba, o felicitarse por estar todos ben, pero facer recontos de danos, madre mía, como quedou iso que parece a cociña, compañeira. Sí, compañeira, estades a ver o interior da cociña onde se atopaba esa bombona de butano. Podedes imaginar pois o susto. Estou con Rubén da Comisión de Festas daqui de Fragoselo. Supoño que todavía con medo, co susto no corpo, non? Sí, un susto. Estes días estamos un pouco inquietos á espera de saber o que pode pasar con isto, á espera a resposta do seguro. Isto foi cara ás 8:30 da mañá. Afortunadamente, de momento, só foron danos materiais. Podíamos estar falando dunha traxedia, non? Sí, podían estar falando, pois, se chega a ser hora e media máis tarde, pois de 2 mortes. Porque o bar solémolo abrir ás 10 da mañán, a explosión, según os veciños, que foron os que nos avisaron, foi ás 8:20. Por cuestión nada de horas estamos a falar pois de sorte, non, nesta ocasión. Estábamos a ver antes o interior da cociña, estamos a ver tamén ese muro que a cociña estaba aí, pero defragou ata lá. Sí, como podedes mirar, a explosión saliu da cociña, fixo a onda expansiva, rebentou os muros ao ventanal de aluminio e o aluminio caiu hacia a portería, que co impacto, a forza que saliu, tamén rompeu a portería. É dicir, xa estamos a falar tamén de que se houbera nenos ou calquera persoa aí na pista, estábamos a falar xa dunha traxedia maior. Tamén se pode haber dado o caso. Estábamos vendo a cociña onde estaba esa bombona de butano. Que foi o que pudo pasar? Pois non o sabemos, non o único que o día anterior ao viernes, ao cerrar o bar, a bombona quedou sin o capuchón. Nada, iso agora estamos en mans do seguro, a que veña o perito e que nos dé un informe a ver o que pode pasar. Claro, porque isto ahora vades ter que rehabilitalo todo, non? Sí, temos que rehabilitalo, estamos a espera, claro, o seguro, a ver si nos cubre todos os daños. Se non nos cubre, pois tendremos a Comisión de Festas facerse cargo das instalacións, volvelas a reconstruir. Entón, dependemos diso. Se nós temos que pagar o que a reforma, pois as festas, pois aínda está todo no aire, se haberá que suspendelas ou modificar o programa. Pois, compañeiros, aí estabades escoitando a Rubén, pendentes de que veña o perito, tamén do que lles vai a dicir o seguro, porque as festas son en apenas 2 meses e todavía están no aire, non saben pois se van ter que poñer eles do seu peto ou van poder arranxalo todo de novo. Pois, sinceramente, Alba, escoitando co corazón en un puño, porque tremendo como quedou ese local e o que podería ter pasado
se chegan a chegar alí uns minutiños máis tarde, como nos contaban. Atención, porque hai que tomarse moi en serio o tema do butano, o tema das revisións, porque, Bernardo, afortunadamente non son frecuentes, pero ten pasado algún accidente grave deste estilo en Galicia, non? Sí, o deste local da Comisión de Festas de San Sebastián de Fragoselo é o máis recente, pero en setembro do ano pasado, un pesqueiro atracado en Camariñas sufriu unha explosión de noite debido ás bombonas de oxígeno de butano que había a bordo. Era moi cedo pola mañá e non houbo feridos por sorte, pero 3 meses antes, na illa de Arousa, unha explosión dunha